Tal e como se prevía, o arranque da campaña do libre marisqueo en Arousa non deixou boas sensacións. Especialmente crítica é a situación nos lombos do Ulla, onde as poucas embarcacións que faenaron non acadaron os topes nesta primeira xornada. Os lombos era previsto a situación que había, e o malo que a petición de apertura que se pideu Rianxo e Carril foi por motivo de que xa levábamos 2 anos ca mesma situación e ao ano seguinte estábamos volvendo á mesma situación e víamos que non arrancara, e para volver á mesma situación dos últimos 2 anos víamos conveniente de que se abrira e que a xente mostrara. Realmente vai a regular solo xa os lombos do Ulla, porque mañán xa non vai ir nadie a eles. Había sobre 17 embarcacións, máis ou menos, a maioría da xente antes da mañán xa pideu o cambio de alternancia á cofradía para outras zonas. Quedaron solo, me parece que foron 4 ou 5 barcos, dos cales viñeron, o que máis trouxo foron 3 kilos de japónica. Algo mellor, aínda que tamén preocupante, é a situación en Cabío e Novoído. Hai marisco, aínda que non abonda o detalle comercial. No Boído, polo que me están dicindo, que hai ameixa, pero que é de 35. A talla reglamentaria é 38, diz que ven, algunhas sí que ven de 35. Cal é o problema? Que o problema, se estamos barajando a recuperación dun banco e vemos que hai moita ameixa de 35, o normal sería non abrir, sería aguantar o recurso para que chegara á súa talla comercial, entrar máis marisco en talla comercial, e sería moito mellor a explotación do banco. Segundo o patrón maior de Rianxo, esta situación é froito de anos de inacción, nos que non se ten abordado de xeito serio a rexeneración da ría, con medidas integrais para recuperar a produtividade. Os patróns dunhas por todas deberíamos de poñer os puntos sobre as is á Consellería, porque estamos vendo que o que se está facendo durante ano tras ano, isto lévanos á ruína a todo o sector. Eu penso que hai que plantear unha recuperación da ría moi seria, e sentarse nunha mesa todos e dicir que é o que pasa, o que non pasa, e barajar a mellor posibilidade para todos para que isto volva a recuperar. Este ano sería o mellor exemplo, porque vimos dun cese moitas cofradías para recuperar os bancos marisqueiros, e o que non é normal é que levemos dous meses solicitando unha reunión, sobre todo desde Rianxo, dicíndolle de voz que faga unha reunión canto antes para falar desta situación, da que viña, porque xa sabíamos que é o que iba a vir, xa nos pensamos, e incluso nesta última reunión xa preguntamos que se vai plantear en enero, porque eso é outra, non podemos esperar que veña a 5 días vista dunha apertura, non podemos ter unha reunión para saber o que vai pasar e o que non vai pasar. Así as cousas, semella que a campaña do Libre este ano non durará moito.